estrean instalacións e ante eles ábranse novas oportunidades. Amplitud, máis amplitud de local. Antes era un local máis estreitinho, agora máis grande. Para traballar é moito mellor así grande. Na súa sede remodelada, a Federación de Asociacións de Familias e Persoas con Enfermidade Mental renovou coa Fundación TIC a colaboración que manteñen dende hai anos cara a integración sociolaboral dos seus usuarios. Que a xente poda traballar e poda ser autónoma, poda ser independiente. Foi unha das primeiras organizacións que as que suscribimos convenios. Hoxe hai casi máis de 130 organizacións, equipos, institucións sin ánimo de lucro que as que temos conveniado para poñer o servicio de unha gran parte da comunidade, pois un servicio tan importante como é no mundo actual, a imaxe e o sonido. Non? Formarse no eido audiovisual é para David unha aposta de futuro. Iba a estudiar audiovisuales, pero bueno, por problemas médicos non lo pude hacer. E entonces isto pues para mí es una oportunidad de, aunque no lo he estudiado, pues de aprender de los profesionales que hay en la Fundación TIC. Para mí va a ser enriquecedor porque poder aprender mucho de ellos. Durante a súa estadía na TIC contará coa supervisión dun titor que informará dos seus progresos os técnicos de FEAFES. Nos imos facendo un seguimento da persona, de como vai funcionando, inda que sean simplemente unhas prácticas, ver que para el mismo é unha satisfacción de saber que pode facer o traballo. FEAFES presta apoio e asesoramento a 312 persoas na nosa provincia.